A Concelleira de Urbanismo mantivo esta mañá unha reunión co Colexio de Arquitectos e co Colexio de Aparelladores onde decidiron establecer un servizo preferente de atención para que os técnicos do Concello podan solventar todas as súas dúbidas. E chegamos tamén á conclusión de cal sería a mellor das vías para facelo. Barallamos varias opcións, por email, presencial, bueno, pois casi todas as variedades ou as modalidades que se vos ocurran, e decidimos que agás que os técnicos, as técnicas municipais indiquen outra cuestión, teremos reunións con eles e con elas para avaliar esta proposta, o faremos dun xeito mixto. Ademais, outro dos asuntos que se tratou nesta reunión é a cuestión relacionada cos colectivos con diversidade funcional para abordar a norma de accesibilidade. Para isto, todos os sectores implicados, Colexio de Arquitectos, Colexio de Aparelladores e colectivos con diversidade funcional sentaránse nunha xornada para abordar este asunto. Porque entendemos que as tres partes son vitais neste proceso e que seguramente a raíz desta xornada de traballo pois poderemos chegar a acordos para facilitar pois a posta en marcha de calquera obra, non? Que se queira levar a cabo, pero tamén tendo en conta pois a visión destes colectivos. Ademais, a Concelleira de Urbanismo anunciou tras a comisión desta área que por terceira vez Patrimonio rexeitou o proxecto urbanístico da Horta do Cura no centro histórico, un informe negativo por parte da Xunta que obriga aos seus promotores a modificar de novo os seus plans para este ámbito urbano.